Bueno, boas noites, que tal? Estamos aquí un xoves máis nestes directos improvisados, aunque algo programados, que chamamos as bravas. E hoxe temos un tema moi interesante, porque algo que nos encanta nesta canle son os bechos rebeldes. Eso sabémolo dende o principio dos tempos de directos en Luz de Tea. Entón, imos a falar da guerra do emu en Australia. E diredes, por que chegaches ti ao da guerra do emu en Australia? Pois, porque estaba tirando revistas e atopei pois un artigo. Ás veces non me interesa quedarme con todas as revistas e quedome cos artigos. Entonces, teño aquí un artigo interesantísimo, moi ben redactado, por certo, redactado por David Chopel, donde conta a guerra do emu. Claro, Australia é un país raro, pero antes diso necesito un pouco como entrar na cuestión e na enerxía de directo, porque claro, é que estes días hai moita movida polo Twitter e realmente estou pasando un pouco de ganas de comentar certos puntos que me pareceron interesantes. Non o vou facer porque en realidade estou saturada co tema e de verdade é que non hai por onde collelo, pero non sei, comentalo, que hai un pouco de polémica por Twitter e xa está, porque que maravilloso mundo no que vivimos, é moi agradable, sinceramente, que bonito é coller a mazá da discordia e tirala sobre a mesa. Entonces, faime gracia, porque hai uns días vin unha publicación dunha persoa que ten unha fe pagana, non? Entonces, fixo unha publicación sobre a deusa Discordia. Eu estaba un pouco discordante sobre esa publicación, porque creo que Discordia non é unha deusa a que hai que invocar. Discordia é unha deusa a que hai que apaciguar, non? Hai deuses que invocámolos para que sexan propicios e hai deuses que apaciguamos para que non den moito por saco, vale? Discordia, eu creo que non é unha deusa a que hai que invocar, nin a que hai que acollerse. Hai que intentar calmala e apaciguala, entonces, coidado cos deuses que invocades, porque, hai que ter coidado polo que chamas, sabes? Isto lévame tamén a dicir que, quen expón unha opinión ábrese a que outros lle planteen outra. Entonces, así funciona o mundo da liberdade, e exercela significa asumir o risco. Eso era todo o que iba a decir sobre a discordia. Por certo, este é un cadro que se chama Mazá de Discordia de Jordaens. Veis que así moi bonito, coa mazá xusto no centro, a mazá dourada. E bueno, pois xa entrando en materia, imos a falar de Australia e a guerra do emu. Australia é un lugar peculiar, continente, país á vez, conquistado, pois non sei exactamente cando se empezou a colonizar Australia, pero sí que era un destino ao que enviaban os reos, en plan de: "Non vos queremos aquí en Inglaterra, así que veñade a Australia", cousa curiosa da súa dos seus primeiros tempos, un país, que está aínda, construíndo a súa identidade, precisamente porque o home branco cando chegou a Australia atopouse que había poboación e, bueno, pois aí houbo obviamente un choque entre culturas, por chamarlle de algunha maneira, pero xa o veremos sucintamente que non foi un choque pacífico, obviamente.
E non só houbo un choque non pacífico cos habitantes humanos daquel territorio, senón que tamén houbo que enfrontarse aos habitantes animais daquel territorio. E aí é onde entran en xogo os emús. Os emús son a quinta, creo que é a quinta ave ou a segunda. ¿Mm? É que o lin antes non o apuntei agora mesmo, non me acordo. Pero bueno, é unha das aves voadoras máis grandes, non? Está a avestruz, están outras, está o emu, e o seu nome científico é Dromaius novaeolandiae. Dromaius novaeolandiae. Pouco complicado de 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 pronunciar. E si, bueno, é a segunda ave maior en tamaño existente, obviamente despois da avestruz, non sei eu de onde saquei o de quinta, cousas, xa sabedes, cousas que digo eu ás veces nos directos. Eh, E bueno, pois este plumífero ten a desagradable costume para os colonos que se estaban a establecer en Australia a principios de século de facer migracións e migracións masivas, non? Entonces, eh, estes emús, ademais, poden correr a uns 50 quilómetros por hora, non? Para que vexades que o becho parece así como moi gracioso. Aí o tedes, ten algo en cara de enfadado, pero tes o becho ten aí, o sea, que estou a mirar na pantalla e hipnotízame. Bueno, o becho é máis intelixente do que parece. E o exército australiano puido comprobalo durante estas guerras do emu. Pero que é iso? Bueno, pois o becho este, como ten a insana costume a mala costume de facer migracións, e iso incomodaba bastante aos agricultores, pois converteuse nun problema. Despois do crack de Nova York, do colapso mundial da economía no 1929, pois globalmente a xente estaba a pasar bastante mal. Pero en Australia en concreto déronse unha serie de malas colleitas de trigo, cada vez eralles máis difícil cultivar debido a que chovía moi pouco, pero tamén a que uns 20.000 emúes desplazáranse ás terras de recente cultivo. E é que, bueno, Australia déralle terras a veteranos de guerra da Primeira Guerra Mundial para que cultivaran, non? Entonces, pois eles chegaron alí, empezaron a cultivar, empezou a dárselles un pouco mal por este motivo, polo problema das chuvias, pero que ademais tiñan que enfrontarse aos emús, 20.000 emús, pois foron bastante devastadores para os seus terreos. Queixáronse ao Estado ou pediron axuda, o que era por aquel entón o ministro de Defensa George Pearce, máis tarde coñecido, pasaría á historia como o ministro da Guerra do Emú, tomou a decisión de mandar 3 militares que se encargarían de acabar con estes animais. Un era o maior Meredith, da 7ª Batería Pesada da Real Artillería Australiana, aí é nada, o sarxento McMurroy e o artilleiro O'Halloran. Así que nada, parten ás terras de cultivo. En outubro de 1932, o maior Meredith atópase sereno e valente ao frente do seu pequeno reximento e saen pola mañá cedo a cazar emus. A pola victoria, berran.
e atrás, bueno, pois uns cantos xoves soldados tamén. O que pasa é que ao pouco de partir comeza a chover, e chove tanto e tanto e tanto que iso dificúltalles poder traballar e teñen que retirarse. Iso era, bueno, en outubro, teñen que agardar ata o 2 de novembro, que é cando arrecian as chuvias, e soldados e agricultores vólvense a poñer, vólvense a poñer en batalla, non? Pensaban que isto sería bastante rápido, porque, a ver, bueno, son 20.000 emús, pero son 20.000 emús contra a artillería pesada, non? Entonces, isto vai a ser rápido. Entón, o maior Meredith dá un discurso, unha arenga, non? A típica arenga antes de saír á batalla, e van a atacar a 50 emús que atopan distraídos polos campos, non? Andan os 50 por aí en grupiños. Cargan contra eles disparando a discreción, pero o líder emú decatouse, deu aviso e todos saliron, dispersáronse, correndo todos a 50 km/h e dispersándose, non? Para dificultar ser un blanco, non? A todo isto non vos contei que hai un líder emú, por suposto, un líder emú que nalgunhas fontes describen como un becho duns 6 metros. Os emús non chegan a medir tanto, pero o líder emú parece que era de bastante envergadura e que ademais coñecía tácticas de guerra. Ese día, o 2 de novembro, non se dá ningunha baixa. Máis tarde, os exploradores de Meredith, do maior Meredith, pois detectan outro pequeno grupo e van a eles. Intentan dispararlles, pero solo consiguen matar pois unha ducia, pouco máis. O 4 de novembro, o maior Meredith reúne un novo grupo, parece ser, bueno, aquí o artigo di o maior Meredith que levaba estudiando as estratexias de Xulio César durante 2 noites seguidas e sabe que a velocidade das aves é moi forte, deciden buscalos con unha ametralladora Lewis montadas en camións. Di, non poido fallar. Entonces, localizan unha manada de 1000 emús cerca da súa posición. O grupo de Meredith camúflase, esperan, agachados. Nunha acción sin parangón, os militares e os agricultores saen a disparar a discreción aos emús, pero resulta que cando estaban no medio da batalla, pois unha das ametralladoras encasquíllase e non dan feito. Baixas causadas ao inimigo nese momento, outros 12 emús mortos de 20.000. Entonces, neste momento, a guerra dos emús comeza a facerse viral pola prensa, empezan a facerse eco dela. Por exemplo, a British Movie Town expresa nun noticiario, bueno, isto nos cines, nestos noticiarios que abrían antes antes das películas, antes das proxeccións, di: Australia Occidental fai a guerra aos emús, as ametralladoras do exército axudan aos agricultores de Campion a repeler multitude de aves merodeadoras. Teño aquí o becho con cara de mala hostia. Esta é unha foto da guerra do emú, precisamente, con unha desas ametralladoras, supoño que será a Lewis. A verdade é que non fixen moito o meu traballo hoxe, entón non investiguei sobre ametralladoras Lewis. Boas noites aos que acabades de chegar, se me estades a escoitar, saudade polo chat, que así sei que estades por aí. E bueno, empeza a saír todo na prensa e o maior Meredith dá unhas declaracións que son unha xoia, porque di: se tiveramos unha división militar coa capacidade destas aves, podría enfrentarse ao exército de calquer
calquer lugar do mundo. Os emús poden encarar as ametralladoras coa invulnerabilidade dos tanques. Son como os zulús. Os zulús son este pobo africano. Boas noites, René. En serio, o maior Meredith di isto: os emús teñen unha gran capacidade, pódense enfrentar a calquer exército do mundo, teñen a capacidade dun tanque e son como os zulús. E o ornitólogo Dominic Serventi di: era evidente que o mando emú era ordenara tácticas de guerrilla ao seu abigarrado exército, porque pronto se dividiu en innumerables unidades pequenas que fixeron pouco rentable o uso do equipo militar. En plan, o líder dos emús era un estratega militar. Este non é o líder dos emús, é un emú soldado caído en plena batalla. Foi un pouco bochornoso, non? Era como un pouco vergonzoso isto de que, veña, por favor, en serio vos está dando vos está dando tanto que facer isto de acabar cos emús, como é posible? Como é posible isto? Entonces, nada, deciden que é mellor retirar o exército, dalo por perdido, pero resulta que se reportan unhas 300 mortes de soldados emús caídos en batalla, entón di, vamos a seguir un pouquiño máis. Así que, o 13 de novembro, lembramos que isto comezou en outubro, o 13 de novembro de 1932, o exército australiano reúnese xunto cos colonos e van á batalla. O maior Meredith volve a mirar ao horizonte di: este é o meu día decisivo. Su día de, di o artigo. O día da aniquilación dos plumíferos. Non existe a palabra rendición. A victoria! Viron unhos 2500 emús pola planicie australiana, pola planicie das terras colonizadas, máis ben. O batallón aproxímase a eles sigilosamente, montan as ametralladoras de novo nos camións, como intentaran xa facer da outra vez, e a orden do maior Meredith cargan rapidamente contra os emús. O líder avisa a súa manada e os emús emprenden unha estampida que, polo visto, nunca tal estampida de animais se vira antes en Australia, ou así o describe este artigo, que probablemente vería a descripción noutros artigos de Australia, digo yo, se fixo ben o seu traballo, pero como últimamente o de facer ben o traballo periodístico é así, pero a historia está moi ben. O chan retumba como tambores de guerra baixo as patas dos emús. Os soldados corren cara a eles berrando e provócase un choque. As ametralladoras apuntan, as ametralladoras disparan e as ametralladoras matan. Pero hai un grupo de emús que corre cara ao coche. Son emús que o van dar todo, están entregados á batalla. Van encabezados polo líder emú. E este lánzase contra o coche, choca, mátano, e coa inercia a cabeza do líder emú traspasa o parabrisas do coche, que vai a dar contra unha árbore e volca. Salen ilesos os ocupantes do coche, pero o líder emú sí que faleceu. O maior Meredith achégase ao líder emú, péchalle os ollos e reza por el. Foi un dos mellores inimigos que encontrou na súa vida. A guerra do emú continúa durante uns cantos días, sen reportar moito éxito. O 2 de decembro, as baixas dos emús cóntanse só por centos, a centos por semana, e o 10 de decembro de 1932 dase por rematada esta guerra. O último informe do maior Meredith sinala que dos 20.000 emús que había naquel lugar,
morreron tan só 986. Despois da retirada do exército, o que decide o goberno é ofrecer recompensa aos agricultores que matasen emus pola súa propia conta. E isto sí que parece que tivo máis éxito e que foi un verdadeiro crime, porque en tan solo 6 meses reclamáronse 57.034 recompensas. E entre 1945 e 1960 contáronse 285.000 emus asasinados. Por iso, dende 1999, cando se aprobou a Lei de Medio Ambiente e Biodiversidade de toda Australia, os emus entraron como unha das especies animais a protexer. Os emus ganaron un pouco a guerra con isto, pero digamos que poderíamos consideralo claramente unha victoria pírrica. A guerra do emu, sí. Pero xusto acabo de rematar de contala, é que chegadesme, teño que atrasar o inicio dos directos, claramente. A guerra do emu, cando Australia se enfrentou a un exército de 20.000 emus. Costoulles ganar. Entonces, iba a dicir unha salve militar, pero non teño nada con que facer ruído de disparos pola alma do líder emu que coidaba tanto do seu grupo de emus. Emu estaba armado. Non, pero iso foi aínda máis vergonzoso. A ave non iba armada, pero eles levaban unha ametralladora Lewis. Ou varias despois, non? Cando se foi no fragor do conflito, no desenvolvemento desta guerra, comezaron con unha ametralladora e logo tiveron que facerse con máis. Pero si, é interesante. Bueno, claro, Australia, xa vos dixen, non? Ten unha historia tamén escura co trato que lle deu aos aborixes australianos, pero, poñovos a foto, pero non iba a falar diso. Hai unha cousa máis interesante, non? Entre os pobos australianos está o Monte Uluru, non? Como un dos montes sagrados para eles, por comentar algo, quen non coñece a figura do Monte Uluru. Dise que os aborixes australianos, por ter tan longa historia, un dos pobos máis antigos do mundo, probablemente é un dos pobos que antes comezou a mapear o ceo e a poñerlle nome a constelacións e a desenvolver certo coñecemento astronómico. De feito, parece ser que os maiores das tribus son capaces de nomear ata unhas 300 estrelas que se poden ver a simple vista e que este coñecemento pasa de maiores a nenos, non? Adican moita parte da súa vida a memorizar todo ese tipo de información. E é unha información que ven dada en mitos, porque lembremos que isto é algo que tamén dixemos moitas veces nos directos, o mito non é só unha historia, o mito axuda é tamén unha maneira, un modo mnemotécnico de poder recordar certas cousas, non? Se queres lembrar a posición das estrelas, pois que mellor que recordala a través de contos, por exemplo. Aínda que o mito ten moitas outras funcións, unha delas podería ser esa. Por exemplo, eles parece ser que na astronomía australiana eles tamén teñen rexistrado o sete estrelo, non? As Pléiades. E parece ser que nas súas linguas tamén a chaman as sete irmás. Non sei canto de verdade hai nisto, pero bueno, estou lindo nun artigo da BBC, que xa sei que non é ciencia, vale, non é ciencia, pero aí estaba escrito. Vos se queredes investigar, investigade.
Eu sempre vos invito a ir a comprobar o que digo, eu non son a Biblia nin son o Papa. Pero é curioso ou non curioso, hai unha das formacións, que eles ven no ceo é precisamente a constelación do Emo. Vena, non tanto como o conxunto de estrelas, senón como a imaxe globulosa, non, aí na Vía Láctea, porque lles recorda as plumas do Emo. Entonces, digo que é curioso, pero á vez non é curioso, porque todos os povos do mundo tenden a, configurar a súa visión do ceo a través, pois, das cousas que teñen máis próximas, non? Dos animais que coñecen. Entón, pois aquí unha pequena curiosidade, parece un frango, sí, parece un polo, na sí que o parece. Pero bueno, é a constelación do Imu. Entonces, está ben, non, que este aí tamén no ceo recollidiño o animaliño. E agora que digo, bueno, pois agora xa vos contei isto da guerra do Imu. Xa me dixeron algunhas persoas que teño que deixar o punto forte dos programas cara ao final e non falalo todo ao principio, porque senón así non teño engagement, sabedes? Fallos. Un ano facendo directos e parece que aínda non aprendín. En fin, podedes mandarme cousas que queredes que comente, podedas mandarmas agora é o momento. Eh, Tiña eu tamén por aquí unha noticia. Bueno, é que é un pouco gore esta noticia. Estábamos falando de cousas cookies, como os emús rebeldes. Vos coñecedes algunha outra guerra de algún outro animal? Porque aquí xa falamos, por exemplo, de cando Napoleón foi atacado por un exército de coellos. Xa falamos das candorcas rebeldes das rías galegas e xa falamos da bonita guerra do emú. É maravilloso iso. Entonces, isto da constelación do emú e isto que dixen eu sobre as constelacións, non, que son tamén, técnicas mnemotécnicas, non, para poder, lembralas, porque obviamente teñen utilidade, non? Os aborixes australianos son capaces de, guiarse máis ou menos polas estrelas e levar un certo calendario. De feito, lin tamén que recoñecen 6 estacións, non volas podería explicar, pero, esas, por exemplo, o inicio e final do ano, non, o inicio do inverno creo que o marcan co orto helíaco das Pléiades e o inicio do verán co orto helíaco, pois non recordo exactamente de que constelación, co orto helíaco. Non sei, pero bueno, máis ou menos, levan así a conta das estacións, non a orde diredes que é o orto ilíaco. O orto ilíaco é o lugar por donde sae o sol. Vale, orto ilíaco dunha estrela ou orto ilíaco dunha constelación significa que na noite, cando esa estrela ou esa constelación aparece polo lugar por donde amence o sol. Polo punto exacto, vale? No grao exacto. Eso é o orto helíaco, por exemplo. O orto helíaco de Sirio marcaba o inicio da temporada de inundacións do Nilo, non? Entonces, para os exipcios antigos, Sirio, a estrela Sirio, era moi importante mapeala para eles, para saber cando iba a chegar a estación das inundacións.
E bueno, volvendo a como iniciei este Twitch, isto dos mitos e das lendas remite un pouco da polémica que se estivo a artellar polo Twitter, polo Twitter estes días, que houbo algo de movida. Vin moita xente, algúns que decían ou que despreciaban o estudo das lendas, en certa maneira, ou que xustifican de, bueno, a ver, pódese decir o que se queira porque esos son lendas. E non é así. A ver, os mitos forman parte da relixión grega, vale? Os mitos. E tamén da relixión romana. Nós, as historias bíblicas, non lles chamamos mitos, pero realmente conforman a nosa mitoloxía tamén, vale? Entón, primeiro hai que tomalos en serio, porque tan en serio hai que tomalos, non, que por culpa de Atenea existe o Partenón. Quero dicir, os mitos teñen a súa solidificación, vale, na materia e na cultura. Ou do revés, a materia e a cultura e certas expresións culturais xustifícanse nos mitos. Hai moitas funcións que cumplen os mitos, hai moitos mitos diferentes. Ás lendas pásalles o mismo. E a lectura simbólica que facemos das lendas, hai unha lectura axustada ao contexto histórico, cando se pode rastrexar o contexto histórico, e despois hai unha lectura que fan que fan os tempos sobre ela, non? Por eso moitas veces se estudia non só o mito orixinal cando se pode chegar a él, senón as reinterpretacións que vai habendo ao longo da historia e que responden tamén aos cambios sociais. Exemplo clásico tamén o dos contos. Os contos de Grimm teñen uns finais sanguinolentos, e iso que os Grimm xa arranxaron un pouco os finais dos contos, e Disney dulcificous moitísimos. Primeiro, porque Disney está a vender outro tipo de produtos, segundo, porque os tempos tamén cambiaron. E é o que pasa agora mesmo tamén, non? Que intentamos como reconstruir as historias, facelas un pouco máis acordes ao noso ideario. Pero tan conscientes nos volvimos deso que creo que hasta nos volvimos torpes. Entonces, é unha cousa que me fastidiaba bastante ler por Twitter estos días, ese desprezo ou esa maneira tan banal de falar das lendas e dos mitos, e sobre todo porque hai moitísima xente que dedicou anos da súa vida a estudiar os mitos. Tanto a tradición oral como a tradición escrita, a estudialos como documento histórico, como documento lingüístico, como documento simbólico, en moitas facetas. Entonces, é contino de persoas que se supón que teñen unha formación, e iso é o máis grave, porque que alguén diga: "Va, son contos de vella", unha persona, pois, sí, normal, chan, da rúa, tal, non me extraña, vale, bueno, pero que o digan persoas que forman parte do campo humanístico, isto eso sí que hai que revisalo. Hai que revisalo. Por outro lado, ti non podes facer o que che dá. Ti non podes resignificar unha lenda como a ti che dé a gana e decir isto é a verdade. Non funciona así. Vou ficar vendo o emu das estrelas. Non teño máis imaxes, podo quitalo. Moléstache ou gústache o emu? Gústache o Franco? É que, de verdade. Bueno, eso era o que teña que dicir, sinceramente. Ata aquí o directo de hoxe. Chao, como non faledes, como non me mandedes algunha noticia, algo máis que comentar, sinceramente, eu só viño a falar dos emus. A partir de agora, somos idólatras dos emus nesta canle. Xa tivemos un tempo dos mamuts e eu creo que agora vai ser o tempo
de, cando rematen os directos, poñer a San Emu, porque sí, moi ben, loitou contra a colonización o Emu, e máis que deberían loitar, deberían organizarse e volver facer unha superpoblación de emus e atacar. Un exército de emus entrando a Sydney. Como é Sydney? Non sei como son as avenidas de Sydney. Vamos experimentar. A ver, Google Maps. Google Maps. Vamos a organizar a conquista de... Que preferides, Sydney ou Canberra? Sydney, Nova Gales do Sur. A ver, comparto volo ahora, un minuto. Vamos a organizarlle a conquista de Sydney ao Emu. Emu é forte e corre bastante, sí, 50 km/h. Compartir pantalla. Sydney, aquí. Isto é Sydney, vale? Claro, ni idea. Cal é a avenida principal? Isto parece unha avenida Parramatta RD e Great Western Highway. Eu creo que os emus... Dios mío, pero que enorme é Sydney, non? Aquí, descubríndovos as miñas torpezas. Eu creo que os emus poden entrar perfectamente por aquí. Teñen que coller isto, teñen que coller a M4 e con isto xa van ao centro de Sydney. E se non, pois por aquí. A ver. Talmente. Os emus deberían coller esta liña. Parramatta. Estou a sinalar co punteiro e vós non vedes o meu punteiro, verdade? Porque son parva. Rose Bay. Que país tan curioso Australia, non? Que nos deu? A guerra do Emu? É un sitio onde as arañas te poden matar, un lugar donde, bueno, as serpes sí, pero as serpes non tal, pero as arañas poden matarte en Australia. Hai que ter coidado. Tamén te poden comer os tiburóns, os ataques de tiburóns en Australia son bastante frecuentes. Que máis? Que é o que comen en Australia? Cal é a comida nacional de Australia? Por que non busquei eu isto antes? Comida nacional de Australia. 10 delicias que tienes que probar. A ver, estás a ver a pantalla, ¿no? Veña. Australia ten animais diferentes, nunca iría para lá. Diferentes e perigosos. Comida típica de Australia. 10 delicias que tes que probar. Pais, bueno, isto clásico da comida australiana son os pais. Isto non é clásico da comida australiana, isto é clásico da comida anglosaxona en xeral. O pai. Salsa barbecue. Son amantes da salsa barbacoa. É o máis tradicional na costela. Está como moi americano. Non o compro como australiano, sinceramente. Barbie, asados, barbacoas, fish and chips, obvio, porque descendentes de ingleses. Vegemite. Ai, sí! É unha pasta salada e apimentada que se fai con levadura, que é como o Marmite, pero este é Vegemite, porque é de levadura, non é o Marmite, non é de beef, tenreira. O Marmite é de tenreira. Filete de atún a la parrilla. Xa me están conquistando. Filete de atún á parrilla. Ten un cardápio. Ai, e como postre típico teñen a pavlova. Que curioso.
En serio, a pavlova é típica australiana? Ou estou meteron aquí porque sí? Faíseme raro, Borrego asado, moi ben. Balmain Back. Langosta, unha cousa parecida á lagosta. E o Tim Tam, que é como unha chocolatina. Non estou moi convencida eu con esta lista. Gastronomía australiana. A ver que pon a Wikipedia. Aquí tedes o Vegemite. Apreciade. Son moi salados. Non sei o Vegemite, pero o Marmite eu proveino cando fun a Inglaterra. Boas noites. Non sei que diabla. Cando fun a Inglaterra chego á casa da miña amiga e digo: "Amiga, aquí tes isto e isto, por se te levantas antes, podes facer o desayuno e tal, e mañá desayunas isto, manteiga con Marmite, porque é típico de aquí e tes que probalo". Eu: "Pois vale". E está bo, pero é hipersalado. A min gustoume. O Vegemite non sei. Non. El plato típico o plato típico de Australia por excelencia é o meat pie. Bueno, o que xa vimos aí na lista. Existen outras, é dicir, a empanada de carne. É unha empanada, só que parece fano máis con tamaño pastel, pero é unha empanada, vale. Existen outras comidas típicas que, aínda que non se consuman tanto como o plato que acabamos de mencionar, constitúen un manxar moi aceptable entre os australianos. Así teñen tamén os cabanossi, que é unha salchicha seca e alongada, fina, feita de carne de porco, similar a un salami suave que se orixinou en Polonia. Vaia mesturas teñen. E outros platos comuns da dieta dos australianos son os cociñados con carnes de animais exóticos como o crocodilo, o canguro ou o búfalo. Tamén son importantes os crustáceos como o mud crabs. Pois non foi isto tan exótico. A ver, decídeme países. Vamos buscar comidas de países. Que vos parece? Parece, e digo eu, con tantos emus que mataron, comerán emu? Igual sí, Recipes with emu meat. Pois sí. Ui, espera. Bueno, eu o inglés mal, vale? Tedesme que axudar. Emu meat, cooking tips, recipes and preparation. Bueno, podemos traducir directamente co Google Translate e xa está. Está deliciosa á parrilla, asada, frita en sartén, salteada, asada, cortada en rodas, en cubos, como sustituto das túas recetas favoritas. A carne de emu acepta facilmente as marinadas de 30 ou 60 minutos. Tamén acepta as marinadas máis prolongadas, vale? Dado que o emu é unha carne vermella baixa en grasas, os métodos de cocción utilizado deben modificarse en consecuencia. Para obter o mellor sabor e a tenrura, cociña a lume medio. Pois vale. Entonces, pois, por exemplo, emu asado. 5 ou 6 libras de emu, que iso non sei canto é, 2 colleres de allo, unha cucharada de sal, unha cullerada de pimenta, 2 culleradas de tomillo, non se di tomillo en galego, creo, 2 culleradas de romero, 2 culleradas de alfábega, 2 culleradas de perixel, un cuarto de taza de aceite de oliva e 2 tazas de viño tinto. Pois si, tampouco fai falta ser especialista en carne de emu, digo, isto é un guiso de toda a vida. Non é iso de toda a vida. Nada especial. Mal me parece. Boas noites. Boas noites á corte do director, que tal?
Non, emus medievais non, estábamos con emus, pero claro, da guerra do emu xa falei ao principio e xa me quedei sen temas e dixen, pois vamos mirar que comen en Australia, e comen cousas normais. Digo, pero vamos a ver, en Australia non cociñan emu, porque tantos emus que tiñan, 20.000 emus, aos que lles fixeron a guerra, aquí hai carne de emu, pero claro, están protexidos, agora están protexidos, entonces, claro, santo emu, pois sí. Entonces, nada, estábamos a propoñer que se credes miramos comidas de outros países. Antes de, por non pechar directos, non pechamos directo. Pero eu sei que vos ides facer propostas aquí interesantes. Vamos mirar a comida de... Oh, non. E consta corte do director que me estou contendo, Estoume contendo para non facer certos comentarios do santoral. Estou sendo moi boa. Estou sendo boa porque estes días estiven moi hater e síntome culpable, a verdade. Estive un pouco hater, pero con razón, e síntome culpable. Entón, dixen, vou facer o directo, vou falar da guerra do emu, porque aquí gustan-nos os animais que plantan cara á colonización. Somos fans deses animais. Pero estoume contendo. Estou sendo boiña. Estou practicando a paciencia de Santa Clara, de Santa Catalina de Siena. Que non sei por qué estes días deume por confundir, non, que non as confundo, pero sempre que quero dicir Santa Clara de Siena, digo, ves, digo Santa Clara de Siena, Santa Catalina de Siena. Pois últimamente, cada vez que quero dicir Santa Catalina de Siena, digo Santa Clara de Asís. E se non digo Santa Catalina de Asís, digo, que me está a pasar? E xa, por estiven dedicando así un tempo a ler a Santa Catalina de Siena, e eu creo que Santa Clara de Asís está celosa porque sempre que vou mencionar a Santa Catalina apareceme Santa Clara. Digo, pois que ler sobre Santa Clara agora, estamo pedindo, estáse manifestando. Isto na Idade Media, na Idade Media, se eu levara unha vida así un pouco ascética, comera pouco, me flaxelara e non falara con naide, probablemente non só se me manifestaría así Santa Clara, senón que se me aparecería. Claro, é que agora, como vai haber santos se todos comemos ben e comemos cousas non intoxicadas con fungos nin ningunha cousa que nos faga alucinar? Así é imposible ter visións, é que así é imposible chegar a ver a gracia divina ou a tocala. Non te chutas de nada sen querer, quero dicir, sempre podes ir mercar sustancias ilegais, pero como que se vas ex profeso para iso, como que xa non ten gracia. Eu creo que, mira, xa non se che manifestan os santos da mesma maneira, non? É máis, ten máis gracia que aconteza de xeito fortuito. Non vos parece? Eu creo que sí. Esa é outra cousa que me fascinou estes días do famoso, Dios, non iba a falar diso, pero xa que saiu así un pouco o tema, o famoso artigo no que parecía como moi sorprendido das prácticas de Santa Clara. Digo, pero flaxelarse era o de menos, porque desde logo facían outras cousas como chupar os altares coa lingua, deixar as chagas en lardo vivo e que se quedaran os... Bueno, en fin, unhas cousas, podemos falar un día das prácticas das relixiosas. Teño por aí textos, de feito, dos textos dos confesores, porque as monxas tiñan cada un o seu confesor, a maioría delas, moitas delas escribían o que se chama a escritura de mandato, é dicir, unha escritura guiada polo confesor para poñer os pensamentos en orde, para practicar tamén certa meditación en Deus e todo iso.
E algúns confesores sí que lles decían que, bueno, que non había que ser excesivamente penitente, o sea, un pouco de penitencia sí, pero tampouco hai que poñer en perigo, a vida, non? Iso, vamos, xa desde os irmáns flaxelantes, que non sei, unhas cousas, é dicir, é todo por intentar forzar esta idea de, disgusto co corpo, eh, que non se pode interpretar para nada así, ou se nalgún momento ese pensamento pasou polas súas cabezas, non era non o podemos interpretar. O disgusto co corpo, está máis que documentado en toda a filosofía, en toda a teoloxía, eh, e non ten que ver para nada cos parámetros modernos. Outra ten máis que ver co disgusto do material e do apegado á sensualidade, é dicir, ao que entra polos sentidos, non? Porque cando falamos de sensualidade, sempre imos pensar no erótico, cando se fala en filosofía e en teoloxía, en ámbito académico do sensual, referímonos aos estímulos que entran polos sentidos, non? Como temos un corpo que disfruta cos sentidos, con unha paisaxe bela, con non pasar frío, estar un día de inverno dentro dunha mantiña, con os sabores doces e cos sabores armonizados, digamos, non? Cos platos ben construídos, dirían en Masterchef. Eso é un apego á sensualidade. Te E ese apego á sensualidade e ao material non deixa que a alma se eleve. Esa é a idea subxacente a todas estas prácticas. E despois está tamén o de querer sufrir a dor con Cristo. E iso está máis que escrito, reescrito e volto a escribir. Eu non sei por que á xente lle parece tan extraño ou porque hai que lelo agora nun parámetro moderno. Non o sei, vós diredes. E falando de sensualidade, pois non vos animades a dicirme por aquí ningún país do que queirades ver, que se come, e paréceme mal, en serio, pois nada, vou ir pechando directo. Deixamos isto para outro día. Que vos parece? En fin, espero que vos gustará ata aquí o directo de hoxe. Tamén é verdade que onde estou tiña a estufa posta, pero fai un pouco de frío. Espero que pasarades ben cos emús. A partir de agora non os veredes nunca cos mesmos ollos, aunque tampouco é un animal co que adoitemos cruzarnos, tampouco é un animal que adoite aparecer nas noticias, nin que teñamos de mascota, pero bueno, aí está. Eh Pois nada, sen máis, vémonos o próximo xoves. Lembrade que imos ter Simbolicor, que volven os Simbolicores o día 26, o domingo 26, pola mañá temos Simbolicor, sí ou sí, e imos a falar da cor do ano que escolleu Pantone e da conspiración Pantone. Que vos parece? Espero que vean, porque non penso cambiar o tema. Así que nada, un placer que estiverades aquí, que me acompañarades. Sabedes que podedes propoñerme temas, noticias, todo o que queirades, a través das redes. E bueno, pois nada, vémonos, métovos a musiquiña e decídeme nas redes se queredes que o emú australiano sustitúa ou veña, na nosa axuda cando finalicemos os directos, como cando tiñamos o mamut. Vos, se acabades de chegar e non coñecedes esta canle, ao principio de todo, cando eu poñía a cortina de saída do directo, tiña a imaxe dun mamut. É moi longo de explicar o chiste.
E eu creo que agora é mellor poñer o chiste do o emu e o coello de Napoleón, os dous xuntos. Paréceme que sí. Decídemo nas redes se vos apetece. Se non vos apetece, pois non o fago. Boas noites! Ai, é que me cambiaron. Cambiaron as cousas de sitio en StreamYard. Non atopaba.